Os mistos evadidos. Ola amigos, para facer o truco de hoxe temos que retirar en primeiro lugar desta caixa de mistos a súa bandexa. Logo collemos esta cinta que temos aquí diante e a pasamos por dentro da caixa. Chamamos entón a dúas mans amigas para que nos veñan botar unha man. Ola, hola, que tal? Colle ti por este extremo da cinta e a outra man collerá por ese outro extremo. Así, ata tensala. E coa mesma, volvemos colocar a bandexa cos mistos no seu sitio. Collemos agora o pano, que, como podedes ver, agora por aquí non ten nada e por aquí detrás tampouco. Cubrimos con el a caixa de mistos e metemos as mans debaixo do pano, mentres pronunciamos con moita concentración as palabras máxicas oink, oink. E mesmo botamos un par de pós tamén máxicos ata que, manda truco, sacamos a luz a caixa de mistos liberada da cinta que atravesaba. Retiramos logo o pano para que todos poidades ver que non rachamos a cinta senón que esta está enteiramente enteira. Para facer o truco precisamos unha caixa de mistos, un pouco de masilla adhesiva e unha cinta como esta. O primeiro que temos que facer é despegar, tendo moito cuidado, unha banda lateral da caixa de mistos para aplicarlle aí un pouco de masilla adhesiva en 3 puntos da banda. Masilla adhesiva que podedes mercar sen problema en calquera papelería. Devolvemos a caixa ao seu estado original e parecerá que nunca a manipulamos. Seguimos logo coa operación que xa coñecedes. Pasar a cinta primeiro pola caixa, aí a vai. Pedimos a axuda despois das dúas mans amigas que collerían cada unha por un dos extremos da cinta e introducir a bandexa cos mistos. Aí a vai tamén. Logo, cubrimos a caixa co pano. Iso é o que imos agora. E o que nos facemos debaixo do pano é exactamente isto que ides ver agora. Despegar a caixa por onde lle puxemos a masilla adhesiva. Retirar a cinta por ese espacio que queda libre e pegar novamente a caixa agora. Presionando ben, non vai a ser que se vos despegue logo ao rematar o truco. E así é como podemos facer aparecer totalmente liberada da cinta a caixa de mistos que a levaba aprisionada.